Non podemos dicir que sexa unha vantaxe, ni moito menos non é definitiva, pero eu non sei, Xosé Luis Mosquera, Jesús, non sei se lembrades, estamos vendo o primeiro gol de Borja Domínguez, non sei se lembrades a estas alturas de temporada algún equipo con tantos puntos de diferencia sobre o segundo e sobre o quinto clasificado. Hombre, algún habrá, non? Pero o importante non é o segundo, eu penso que o importante é o... No Racing... Bueno, sí, pero o importante é o quinto, eles teñen o playoff en mente tamén. Penso que, bueno, están a facer un inicio de temporada pois fantástico, os números están aí. Bueno, Xosé Luis, espectacular o Racing, pero... Sí, creo que o estado de forma de gañarlle ali o Orihuela lle dá despois un plus aos equipos... Perdón, o Guijuelo. Lle dá un plus aos... Ese triunfo quizás foi chave. Foi chave porque creo que había equipos que pensaban que podían competir co Racing e deu un golpe encima da mesa e fixadevos os resultados desta semana que lle favoreceron, non? Favoreceronlle todos. E que ademais favorecido por outros equipos galegos, que eso ademais é curioso. Sí, bueno, estamos vendo, primeiro tempo rematou con 3-1, Borja Domínguez 1-0, empatou Mansilla, despois un gol afortunado en propia porta, pero eu co que me quedo é un dos goles que votades como o mellor gol da xornada. Calquera dos dous de Eber foi fantástico. Sí, fantástico. E sí, para este rapaz que, bueno, empezou como titular, despois tivo unha lesión, agora está volvendo, bueno, todo o que sexa chegar pro Racing é importante porque ten un plantel igual un pouco xusto.